Ti crees que ao mellor tamén falta un pouco esa, non sei se existe, pero esa figura un pouco como nos centros normales de antes de universidade e o Cefore ou de formación a profesores? Hai dous aspectos dese problema. Un é a captación de profesorado. Hai dous tipos de profesorado. Os que son funcionarios ou queren ser funcionarios, tes que facer unha carreira ligada á investigación. Non existe o que existía cando eu empecé na universidade, do profesor, por exemplo, en empresariais, que prácticamente todos traballábamos na empresa e éramos profesores. Eso hoxe é prácticamente imposible. Ou faz carreira universitaria de profesor ou que te impide ter unha actividade fora. Despois están os profesores asociados. Unha pequena solución a esa incorporación do coñecemento práctico á universidade, mal pagados e pouco motivados.